Imos con a actualidade de protagonistas nesta mañán de mércores 16 de setembro. E imos a falar do veciño concello da Baña. Imos a ter connosco a Enrique Vázquez Naveira, o portavoz do Grupo Municipal Socialista na Corporación Municipal da Baña. O fío tamén dunhas declaracións que a pasada semana efectuaba aquí na nosa emisora o alcalde Andrés García Cardeso sobre o plan sociocomunitario. Un plan sociocomunitario que, como saben, pois está auspiciado pola agrupación local do Partido Socialista, e Enrique Vázquez Naveira, por alusións, tamén se quere un pouco respostar a esas declaracións do alcalde do Partido Popular, como decíamos, Andrés García Cardeso, e con el vamos a falar. Despois falaremos tamén con Finse Iroa de Oachatgo, como decíamos, desas carpas no Encordo do Tambre. Teremos tamén connosco ao director e compositor musical Joan Trillo, que será homenaxeado este domingo aquí en Negreira. Pero imos por partes. Comenzamos con Enrique Vázquez. Hola, moi bons días, Enrique. Hola, bons días, Emilio, que tal? Bueno, volta de vacacións, voltamos fortes tamén, xa, con cuestións de índole político, especialmente relacionadas co plan sociocomunitario. Fai pouco lieu na prensa tamén, bueno, pois unhas declaracións súas, en canto que parece ser que temen ou temían, ou non sei se como está a cousa, que non se lle renovase un pouco que é a axuda económica ao plan sociocomunitario. Bueno, por desgracia, era a crónica dunha situación anunciada, non? Non sei, outro día escoitamos o alcalde na emisora, en Radio Negreira, decir que a Xunta de Galicia non iba a dar subvención este ano ao plan sociocomunitario para seguir traballando como en anos anteriores, que a xente, bueno, máis necesitada do Concello, en actividades culturais, para os rapaces, educativas e demais, non? Bueno, a nós parecenos canto menos unha situación absolutamente kafkiana, porque é curioso que o alcalde diga eso en Radio Negreira, tamén o manifeste por escrito en varios medios de comunicación, incluso o diga públicamente no pleno, de hai varios meses que o dixo el públicamente, que sabía que a Xunta non iba a dar nada ao plan sociocomunitario, e logo teña desfachate de decir que el non sabe nada do asunto. Por un lado di que a Xunta non nos vai a conceder nada, e por outro lado di, cando lle interesa, que non ten nada que ver con esa decisión e que non sabe nada do asunto, non? Quero decir públicamente, para que o sepan todos os veciños da Baña, que a Xunta de Galicia oficialmente o que nos ten dito a nós é que hasta novembro pois non teñen decidido todavía as subvencións que van a conceder ás asociacións, que é o caso que nos ocupa, non? Nos temos unha asociación. Entonces, que bueno, que as asociacións hasta o mes de novembro non van a saber se lles conceden as subvencións ou non. É curioso que o alcalde meses antes xa sepa de seguro que non imos a ter subvención, non? Obvio, é evidente, porque a parte do dixo públicamente no pleno, e están as actas, que o alcalde fixo todo o posible para que non nos deran esa subvención e non pudiéramos manter os traballadores contratados para o plan. Pero bueno, eu non sigo sin entendelo, non entendo que un alcalde denegue recursos para o seu concello e fale ca administración pública para que non cheguen recursos ao seu concello, non? Eu podo entender que políticamente el non este de acordo con que o Partido Socialista pois sexa o que tivo a idea de crear o plan sociocomunitario, non? Pero bueno, informaríalle unha vez máis de que hai moitos concellos de Galicia e o propio concello do PP que ten este tipo de plans, e que en moitos concellos de Galicia hai asociacións ligadas ou cercanas ao Partido Popular que tamén teñen ese tipo de actividades, de prestacións e de plans, e que en calquera caso un alcalde democrático o que teña que facer era pedirlle a Xunta, efectivamente, si él considera que non nos deben dar a subvención, pois que él defenda o seu punto de vista, e en calquera caso pedir que eses traballadores que nos teñamos que pasen ao Concello, é dicir, seguir prestando o servicio aos veciños, é dicir, pasar de ter pois X traballadores a ter máis e prestar máis servicios aos veciños. O que non pode un alcalde é denegar servicios aos veciños e antepoñer as cuestións políticas e de partido ás cuestións de atención aos seus cidadáns, non? Eso é o que é vergonzoso, non? Nós en estes anos temos solicitado subvencións para o Concello, non para o plan, sino para o propio Concello da Baña. O alcalde sabe perfectamente, porque é público, notorio, que nós pedimos subvencións á Diputación e pedimos subvencións á Xunta de Galicia, que foron concedidas. Estou, por exemplo, pois falando do campo de fútbol, ou estou falando de moitas outras subvencións a particulares para facer obras, e sempre, cando se nos preguntaba, isto vai para o Concello, nos decíamos, adiante. É dicir, incluso a veces non estando de acordo co fondo da obra que o alcalde quería facer, porque considerábamos que era máis importante outros servicios, non? Outros temas, non? É público e notorio que nós defendemos sempre pois servicios básicos que están sin facer, como pois traídas de agua, alcantarillados, pois por exemplo, a situación de moitas aldeas que están abandonadísimas, como é o caso de Señor, no propio San Vicente. Bueno, pois nós sempre pedimos que eso se arranxara. O alcalde decía que non e facía outras cousas que consideraba máis prioritarios. Pero nós sempre defendíamos tanto a Xunta e a Diputación que eses cartos foran invertidos na Baña e que veñeran máis recursos para a Baña, non? O alcalde parece fai ao revés, parece que pide que veñan menos recursos, non? Porque antepón a política de partido antes que a atención aos veciños. Bueno,
pois, quen quera entender que entenda, a mí pareceme vergonzoso, a él ca súa conciencia, simplemente eso. Bueno, aquí creo recordar que non dixo exactamente que non se fose a renovar esa axuda, esa subvención, pero sí deixou entrever que parece que bueno, que o plan sociocomunitario como que se tivese os días contados. Dixo públicamente no pleno do Concello 2 veces, en 2 plenos distintos, están as actas, dixo tamén no Correo Gallego hai unha semana, publicou no propio periódico, dixo públicamente en unha nota de prensa que mandou el despois dunha entrevista que a Consellería de Traballo e que a Secretaria Xeral da Consellería, ¿no? Que incluso visitou a Baña recientemente, ¿no? E a mí me parece gravísimo que o alcalde diga eso, o sea, que o alcalde fale ca Xunta para pedir que non se nos den cousas, ¿no? Eu podo entender que el diga, mira, que non as leve esta asociación, porque é unha asociación ligada ao Partido Socialista, e bueno, eles están contra mí, pero bueno, dádeme a min, dádeme ao Concello, que administro eu, e desde o Concello, polo menos, se tiña un asistente social, agora teño 2, se teño 3 persoas que tenían a xente maior, agora teño 5 ou 6, e podo prestar máis servicio, atender a máis xente, non? Por un lado, el di que agora el ten que atender a esas persoas, pero por outro lado, durante meses estuvo dicindo que esas persoas non estaban ben atendidas. Eu non entendo nada, é dicir, cando lle interesa, critica que nós atendamos a persoas. Cando lle interesa, di que non as atendemos. E agora di que efectivamente as atendíamos e que ten que atendelas el porque nós xa non podemos atendelas. Bueno, pues, a cuestión é, sexa PP, sexa PSOE, sexa BNG, a cuestión é que un político municipal, unha persoa que sea concelleira, o que ten é que atender a persoas que os necesitan. Se hai persoas desatendidas, o alcalde o que ten que buscar é medios e mecanismos para atendelas. Punto e final. O que non se pode consentir é que exista xente que teña problemas por enfermedades, que non estén ben atendidos, por accidentes, porque están solos e non teñen familia que os poda atender, e que o alcalde pase desa xente. Eso é o que non se pode facer, eso é o que nos pretendíamos desde o plan sociocomunitario, o que fixemos, e estamos orgullosos deso, e non teño ninguna dúbida que volveremos a facer. Bueno, pues de momento vai a continuar a actividade do plan sociocomunitario. Sí, por suposto, non teremos persoal contratado, teremos que facelo de xeito, bueno, voluntario, pero seguiremos facendo actividades ailladas, evidentemente non poderemos prestar un servicio con calidad que se prestaba con 15 traballadores, pero bueno, faremos o que poidamos, evidentemente que vamos a seguir intentando facer cousas, por suposto que vamos a seguir traballando. Aunque eu pediría que non se siga a torpedear todo o que se intenta facer por un concello, é dicir, se o alcalde non quere facelo ou non sabe facelo, pois que non o faga, pero que non torpedee a xente que quere traballar. Pero bueno, estamos acostumados a esa política, non? Por un lado, salir na radio falando ben, aparentando ser moi educado, ser moi demócrata, e por outro lado, por detrás, intentando boicotear todo o que se fai, non? Eu digo que teña el interés, que se preocupe el. Como lle dixen unha vez, hai 3 anos, cando empezamos a traballar no plan, eu quero que o coordine o Concello. Non temos ningún inconveniente que o coordine o Concello, pero que o coordine. A alternativa do alcalde foi dicir, non, baixo ningún concepto, vos por un lado e nós por outro. Entonces, non, que non se pode decir unha cousa na radio, outra cousa na prensa, decir unha cousa aos veciños e outra a outros veciños en función do interés. E cal é a situación actual do plan sociocomunitario? Como está? Pois neste momento remataron os contratos aos traballadores e, por lo tanto, o plan en este momento está sin actividade. É dicir, xa non podemos atender aos veciños que atendíamos porque non temos ese persoal contratado, non? Nos enviamos as solicitudes de subvención á Xunta de Galicia, ao novo goberno, o goberno do Partido Popular, o que nos dixeron os técnicos que levan ese servicio é que hasta o mes de novembro eles están todavía avaliando as distintas solicitudes de toda Galicia, porque son asociacións. Primeiro avalúan as dos concellos e logo en unha segunda tanda as das asociacións. As dos concellos xa están todas avaliadas e agora teñen que facelo cas asociacións. E que calculaban que máis ou menos no mes de novembro daríanos resposta de se nos atenden as nosas solicitudes ou non. Eu podo entender que, efectivamente, pois por circunstancias políticas o Partido Popular non quera subvencionarlo, bueno, eu respeto, non o comparto, pero teño que respetarlo, non me queda máis remedio, ganaron as eleccións, poden facer o que consideren oportuno. Ahora, que non me parece normal é que a Xunta me diga eso, é que o alcalde públicamente diga xa 3 meses antes que el xa ten falado cos dirigentes da Xunta para que nos retiren as subvencións e para que se peche o plan. E que logo ainda encima diga en privado, en petit comité, e incluso nas medios de comunicación, como dixo a semana pasada, que está preocupado porque, claro, ahora el ten que atender o que nos atendíamos antes, e claro, ten que atender a moitos veciños. Conclusión, nos atendíamos a moitos veciños. Entonces, por lo tanto, tan mal non o facíamos e tan innecesario non era, non? Nos sabémoslo perfectamente que atendíamos a quen atendíamos, a xente enferma, a xente encamada, a xente sola, a xente con parálisis cerebral, a xente inválida, efectivamente, a xente de moito tipo.